benvidos a outro vídeo. Esta vez temos un vídeo de xanálise da situación. Temos unha entrevista cun chaval do radar COVID. Chamas para ter COVID é o que te atende. Moi boas, queres presentarte? Hola, bo día, que tal? Como foi o estar do outro lado? Pois a verdade é que é unha experiencia un pouco extraña, porque a verdade é que esperaba, non sei, un mundo moito máis diferente, sabes? Como a maioría de xente seguramente pensa que é pois eso, que é diferente ese mundo, sabes? De estar do outro lado, que cando chamas a xente va a estar toda fatal, convaleciente na cama, piques da morte ou unha cousa así. E a verdade é que non, a maioría das veces estás a chamar a xente que é como calquera estudante, por así dicirlo, están cansos, atópanse un pouco mal e pouco máis, o sea, non é tan espectacular como a maioría da xente pode pensar que é a verdade. Tamén dou gracias a Deus por iso. O sea, non tedes aí unha bata de laboratorio, estes aí COVID, ou en plan, os síntomas e tal? Non, realmente, cando comeza a chamada, o primeiro que tens que facer é preguntarlle onde, bueno, obviamente presentarte, confirmar que é a persoa, porque según parece, hai moita xente que chaman, pero claro, ti tens que falar coa persoa, non che vale que sexa o fillo, que sexa o pai ou que tal, o sea, unha cousa é un neno de 5 anos que claro, non te pode preguntar, non te vai responder, e outra cousa é que me digas, bueno, pois mira, meu fillo que ten 18 anos pero está na habitación rascando o cu, non, es que intentar falar sempre coa persoa, en poucas palabras. Estás me dicindo que hai roubo de identidade? Sí, hai moita xente que o que fai é eso, será. Como realmente ti non és médico, o que estás facendo é chamar para asegurarte que a persoa está ben, que a persoa sabe que ten COVID e que sabe como ten que actuar. Joder, mira que me mola o de mira, teño aquí o rapaz de 18 anos, o a vai está malito. Que lle fago? O teu fillo sí, está un poquinho mal, siéntese mal e de repente home, a ver, pois se se siente tan mal, non debería estar aí cos compañeiros no campo, sabes? Porque tamén créeme que hai moitos desos, Pero esas cousas xa as contan a ti, en plan, mira, estou aquí de festa, pero teño COVID. A ver, é que realmente ti non, deso non tens que meterte, como quen di, pero claro, cando chamas, pois a lo mejor estás escoitando por detrás unhas campanas ou algo así e des ti, a ver, o chaval me di que está en casiña, pero ti estás escoitando por detrás o cubatas a 5 euros. Entón, ou ten unha casa moi movida, ou sabes que faz, ou estás escoitando a xente rirse por detrás, cousas así. Entón, a verdade é que é unha cousa que o maior problema que ten eso é a nivel de, ver, estás mal, ten un pouco de cabeza e non empeores a xente, sabes? Pero o sea, e ti veche, o sea, isto son casos aislados ou é preocupante o tema de que a xente non se toma en serio a súa que tes algunha historia ou? Mira, demasiadas. Para empezar, son demasiadas historias. Permíteme un segundo. Son moitas porque, claro, ti estás a chamar a moita xente todos os días. O sea, para que te fagas unha idea, ti cando estás a chamar, aparece, non tes nada. Das co ordenador diante e tes a pantalla de Windows, literal. O ordenador chámate de forma automática a un número que ti non coñeces. Ata as últimas semanas, por exemplo, que sí que como había menos casos e tal, facíamos un control bastante máis persoal, por así dicilo. Claro, en ese momento xa, bueno, pois entón o ordenador daba a ficha do paciente, e en ese momento ti dicías, bueno, vale, pois esta persoa con esta fecha de nacemento, por exemplo, o DNI tiña o texto da persoa, pero a fecha de nacemento, claro, o número de teléfono, e logo sí que tes, pois, onde vive, ou polo menos onde estaría empadronado, por así dicilo, para decirche, bueno, pois imagínate, ti con o proceso tes que decirlle, bueno, pois te podo solicitar unha consulta para unha PCR, cosas así. Claro, ti se non tes os datos de, vale, pois esta persoa vive en tal sitio, non lle podes solicitar nada, como comprenderás. O sea, eu lle podo solicitar se me apetece unha PCR para unha persoa, pero a lo mejor estou a solicitar unha PCR a unha persoa, como que sei, unha persoa que vive en Coruña, estou a solicitar en Lugo. Claro, se non dispoño deses datos para dir, bueno, pois vives en tal sitio, touchos, mal va a cousa, en poucas palabras.
a cousa é esa, o sea, ti cando comezas vas a falar coa persoa e demais, o primeiro que tens que facer sempre, bueno, preguntarlle como está, obviamente, tanto por cortesía como por sentido humano, en poucas palabras. A educación primeiro. Exacto, máis un pouco galeiro que son dicir. E bueno, logo tamén pregúnteslle como fixo o PCR. Por qué? Porque ti tens que saber se a fixo na súa casa ou se foi a través dun médico, por exemplo. Como comprendes, é moi distinto. Por qué? Porque se a fixo na súa casa e a proba que ten é un test de antígenos, esa persoa xa sabe o seu resultado. E di, vale, son positivo porque eu fixen o test e vin que son positivo. Bueno, vale, pois eres positivo, ben, pago o test porque eres positivo. En cambio, hai xente que non, claro, ese resultado non o ten. Entón, e chamas, aí sí, pois é que fun a un, como se di, fun a un centro e fixeron unha PCR, pero ainda non teño os resultados. E dis ti, vale, pois tristemente son eu o que ten que encargarse de decirche que es positivo, porque para que a nós nos aparecen nas listas é positivo, así de simple. A nós non nos vai aparecer, por exemplo, se eu que sei, por exemplo, ou eres positivo ou eres un contacto dun positivo se estás no apartado de contactos ou alguna cousa así. O sea, claro, aí expliqueime un pouco mal porque, a ver, para empezar, o primeiro de todo é que te dividen en grupos. Hai un grupo específico que se dedica a chamar os nenos, bueno, os nenos e os nenos, o sea, os menores de idade, en poucas palabras. Vale. E xa hai un grupo, uns compañeiros que se dedican especificamente a eso. Hai outro que é para casos activos, que é o que che estaba a comentar. E logo hai outros que pois son, por exemplo, para contactos estreitos. E eso, ti chamas, preguntas e logo faz unha breve encuesta. Por exemplo, por que motivo realizou a proba? Eso é o primeiro que tens que saber. Por qué? Porque hai xente que di porque, mira, topábame un pouco mal de saúde, entón fixen a proba. Hai xente que te vai dicir, bueno, é que un caso convivo con un caso positivo, e claro, o medo non sei que, isto é outro, ou porque, mira, fixeron un cribado e tocou, en poucas palabras. Eses son realmente os tres casos que hai. Logo vas facéndolle así unhas cuantas probas, unhas preguntiñas, en plan, bueno, e cando comezaron os síntomas, que síntomas tiveches, así, as preguntas, a verdade, que se van actualizando por semana, entón, claro, non che sei dicir exactamente cales hai agora, por eso, porque como se actualizan tanto, non che vou dicir unha e que sei como outra. Entón vos tamén tedes aí como un desconcierto porque vos cambian as cousas. Eso, o sea, nos no momento que entramos, xa nos soen dicir, mira, cambiaron un par de cousas de tipo, bueno, vale, normal, sabes, sempre se poden cambiar alguna cousiña que outra, pero bueno, pero sí que é verdade que che cambia bastante. Pode che cambiar moito a festa e, claro, quedaste bastante loco, verdade? Claro, que ti un día xa non te sirve para outro. Sí, a ver, realmente non che cambia dunha forma super brusca, sabes, de que un che di, bueno, pois espero que se atope ben, pero voulle preguntar por contactos estreitos, e noutro dixe, mira tía, que tens que dicirme isto porque te obligo, non, o sea, cambianche, pois por exemplo, o que sode facerse, claro, agora o concepto de contacto estreito xa non existe, obviamente eu non chamo a preguntar por contactos estreitos cando unha cousa que xa non existe, agora é máis que nada, pois eso, chamar para dicirlle, mira, eres positivo, se non o sabes, e se o sabes, pois xa estés confirmado, preguntarte como estás, para que era un pequeno listado, mandarlle esa información ao médico prácticamente para informarte a ti como paciente do que podes e o que non podes facer. O que che comentaba antes, sabes, o de non podes sair de festa, cousas así. Pero entón vosotros mandades a información ao médico, ou seja, facedes de intermediarios. Sí, porque o obxectivo, xa nos lo comentaron unha vez, que o obxectivo é intentar non saturar os sergas. Unha cousa é, por exemplo, imagínate, agora mismo ti das positivo, sabes? O sea, faz un test, e tes positivo, pero ti te sentes ben. Entón, claro, vas a aparecer na lista como un caso positivo, chamaráte, pois así, un compañero, e te dirá, bueno, pois, como estás, tal, encontraste ben? Ben, pois entón, se lle pon aí que non tes ningún tipo de síntoma, que te encontras ben e todo, e se o médico, o sea, se tens que dicir, bueno, pois eu estou traballando, entón, o médico ten que darme a baixa, claro, nese caso se pon en observacións, pois o médico tiene que dar la baja e logo ti terías que chamar para que te dé a baixa ao médico. Bueno, o médico, perdón, chamaría a ti para que te dé a baixa, é unha cousa, pero un caso moi distinto, imagínate, é unha persoa que vive soa de 95 anos e además é unha persoa asmática, por exemplo. Claro, nese caso a persoa tens que preguntarle, oye, podes cuidarte ti soa ou necesitas axuda? Porque a lo mejor hai que mandarte a alguén para que a cuide, cousas así. Entón, o que nunha chamada telefónica para un médico, claro, é moito máis tempo, obviamente, porque o médico te chama, o médico ten a 1000 persoas máis e todo, e son un. Entón, sabemos que a sanidade é así, é un médico para sabedes cantos.
En cambio, nos, no momento máis tal, creo que éramos como 300 persoas, ou mejor. Hostia. Eu che digo, o sea, a información no primeiro día eu recordo que a primeira charada que fixe entre esa pequena incertidumbre de que, claro, a xente moitas veces, pois, cando está asustada ou cualquier causa, sempre sabes que fala máis, está nerviosa, asustada e tal. Entón, entre eso, ti tamén és un pouco máis inexperto, entón deixas falar a xente, que se quere expresarse, que se exprese e tal. A primeira chamada recordo perfectamente que tardei uns 20 minutos, máis ou menos, en facela. Claro, eso estamos a falar de 20 minutos entre se unha persoa quere falar que fale, que me conta a súa vida, que eu tampouco teño ni idea o que teño que dicir, entón aí o que te dicía antes, tes que ler as preguntas unha por unha e as les a ti, por se acaso unha pregunta para ti ou tes que traducir para decirle a outra persoa, porque claro, a ti moitas veces te pon a pregunta de forma que ti entendes, tens que preguntarlle a outra persoa expresándote un pouco mellor, entón queras que non perdes moito tempo, pero así cando ibas avanzando, eu recordo que as últimas levaronme 5 minutos cada unha, como moito. Vamos, apuraches, metiches zapatilla. Sí, é que eso, o sea, imagínate, eu te chamo, bueno, como fixeches a prova? Fixeches na casa ou a través do médico? Na casa. E por que fixeches? Bueno, que empezaba a toparme mal, Dende que día? Dende tal día. Bueno, vale, pois se dende tal día, por exemplo, saíches da provincia? Non, vale. Estás traballando? Sí. Traballas ou estudas, non? Sí. E onde traballas? Bueno, pois traballo en tal sitio. Vale, pois entón, mira, voulle pedir uns pequenos datos sobre este sitio en concreto, pillas os datos, colocas unha ficha para, máis que nada, para a empresa, se é necesario chamar a empresa e dicir, mira, pois tal persoa deu positivo para que estén un pouco máis atentos, pouco máis, sabes? Xa está. Obviamente, faltan preguntas aquí, sabes? Pero refírome a unha cousa moi rápida. Eu que te dicía, antes o que máis tempo levaba era sobre todo de pedir os datos de paciente, como se dice, dos contactos estreitos. Porque claro, imagínate, con un ordenador que, o sea, unha rede por moi boa que sea, se a estiveron usando 300 persoas a vez, peta. Así de simple. Non vai, non quere, non vai. Entón, claro, estás intentando e o ordenador non quere, e ti tes que preguntar ou ben, por exemplo, o nome e os apelidos completos. É un problema, porque eu estou seguro que se a ti o sea, se te preguntan o meu nome, vas a saber a lo mejor o nome. Os apelidos xa non creo. Claro, non é difícil. Claro, e o nome, o problema é que o nome é o nome. E o nome, refírome aquí ao nome completo. Si é María Ángel de la Cruz Sevilla, é María Ángel de la Cruz Sevilla, non é, a lo mejor chaman a María. Entón non é María de la Cruz Sevilla, non é María Ángel de la Cruz Sevilla. E moita xente, claro, o primeiro, se ten dous nomes, pois a lo mejor, obviamente, o primeiro non o usas. Hai moita xente que di Encarna. María Encarnación, como se chama? Encarna. Porque é como a coñeces. Entón, claro, ti buscas unha base de datos e non aparece. Pero os motes, contacto estreito o rata, sabes? Créeme, demasiados. Hai demasiados así, créeme. Diveches iso. Houve un que me dijo, el bujías. Eu pensando, que? Eu cando me dixo eso quedei en plan, bueno, eu tamén vi esa película e non gracias, pero según parece a verdade. Ostras. Pero sí, xa te digo que de todo, Hostia, tamén dixeches antes que a xente estaba como moi asustada. Sí, o sea, xa te digo, ti cando preguntas que por que chamou, hai xente que te di, mira, me aburría e probei, literalmente, o sea, recordo máis dun amoroso que te di eso, estaba aburrido na casa, quería saber como era facer un test e probei, deume positivo deste. Ti nese momento non juzgas a ninguén, o sea, ti te ríes, así de simple, o sea, entón claro, diste, mira, por probar, al final caeu a breva, cousa así, botase unha pequena risa, porque claro, queras que non tamén intentas alegrar un pouco a persoa, o sea, a cousa como é. Non só haber moito problema, pero logo tamén sempre hai xente que che di, bueno, é que mira, un día levanteime cansado e fixen a prova. Entón, claro, a min, eu recordo, a primeira vez que me dixo eso, que eu me quedei quieto, en plan, levantaste cansado e faz unha prova de COVID, entón eu que son estudiante e que non durmo unha merda, que estou todo o día cansado, que canta fortuna debo de deixar nas probas. Debo ter o nariz limpo de todo, de facer unha prova de COVID co paliño, debería ter o nariz que ningún Maradona, o sea... Digo Maradona. Entón, claro, existen os dous lados. Dende a xente que te di, mira, pois, porque miña muller deu positivo, meus fillos tamén, entón, ao final, por presión, dixen, veña, vou facer a prova, ainda que non quero que vaya a dar. E deu, ata xente que te di eso, en plan, pois non sei, un primo dun cuñado dun hijastro de mi vecino deu positivo, eu fixera por a casa, diste, pero vamos a ver, se esa persoa está viviendo en Madrid, aquí me sae que es de Coruña, non sae, me estás a dicir que non saes da casa, pasa a prova igual, e te din que sí, e ademais convencidos en plan, claro, obviamente, diste. Existen, xa te digo, os dous lados. Claro, además está o virus
virus online, por eso, e non tes un antivirus. Xa o pillan por wifi. Claro, pois pouco lle falta, créeme. A verdade é que o raro é, por exemplo, eu nunca o pillei. Dou gracias a Deus de que nunca o pillei. Pero é verdade que é bastante raro pensar detidamente que a xente que non o colleu nunca. Porque xa van para 3 anos, non? Se non recordo mal. O sea, 2 anos van, mínimo. E xa estamos no terceiro case, non? Se non recordo mal. Penso que sí, que xa son mínimo 2 anos de pandemia e logo xa van para 3 anos. Que son xa 2 anos largos, íamos dicir así, 2 anos longos, e que a xente que non o colleu nunca é raro, porque ademais hoxe en día, por exemplo, cada vez están máis tantas veces vas pola calle, claro, eu entendo que na calle se hai distancia e todo, pois non o levas, vale, eu o digo en voz alta, eu son o primeiro que cando vai a clase ás tantas da mañán non levo mascarilla, sinceramente, se non me encontro con nadie non vou a andar eu afojando para nada. Pero hai moita xente que total di, bueno, eu estou ben e na clase non a leva posta. Hai moita xente que se mete nos sitios e din, que total só que eu mirar unha cousiña e non a leva posta, porque xa nin a levan. Home, moi de mala hostia eu vira ainda outro día en clase a mascarilla e como, tío, estamos todos igual, e te costa. Eu teño este ano a 2 na clase que son así, que literalmente a pon, cando che fan a mí o que me cabrea moito son os comentarios de é que me afogo, é que non me gusta, é que me estresa, e diste, mira macho, estamos todos igual, e repito, estamos todos igual, o sea, se ti te afogas, eu tamén, se ti te estresas, a min tamén, pero que pasa, que eu non me quero morrer, e aínda que eu sei que quero morrer, porque non quero que morran meus pais, entón, ti me pasas aquí o virus porque és tan idiota que non se poñen unha mascarilla, contagias a todos, e aquí levas por diante aos meus pais, aos non sei que, aos non sei cuánto, que ese é o problema que hai, e a xente, claro, che di, eu son joven, non me vai pasar nada, e ademais agora o que che dan, e diste, sí, verdade, ti és joven, tes 20 anos, non che vai pasar nada, porque é un perfecto exemplo de deporte e de sedentarismo, e non che vai pasar nada. Que pasa? Que o día de mañán, cando vayas a casiña cos teus pais, os pais xa non son jóvenes, a lo mejor teñen 60 anos, xa non son jóvenes, e teus pais, pois a lo mejor teu pai ten asma, entón xa é un grupo de riesgo, e o que para ti é un simple resfriado, solver un par de mocos e dir, bueno, paso un día no sofá, a lo mejor para él é pasar o resto de vida baixo terra. Decimos dos xóvenes en plan moi tal, pero tamén os vellos teñemos o sea, hai cada un máis moi irresponsable. A ti tocouche algún que dixeras, hostia, tío? Mira, o problema é que moitas veces tócate xente que, bueno, para empezar moi mal educada, cousas como son, porque eu entendo que cando estás mal o que menos te apetece é que te estén a chamar e o que queiras, pero bueno, é que é un trámite necesario, vamos dicilo así. Se ti estás mal, eu estou chamándote para que o médico pode coller e dicir, bueno, é unha persoa e teño que chamar a esta persoa. Pero se non, o mellor o médico non se dá nin de conta. Imagínate todo o que ten que facer un médico de normal, agora súmalle o que están a facer polo virus do carallo, claro, non son 4 tonterías o que ten que facer, sabes? Entón, ti dime, se che parece así normaliño ou non, sabes? Que a xente é que non me axudades unha merda e estás todo día molestando e tal, e ti, bueno, pois mira, macho, eu sei que eres non te chamo, se non te chamo un médico e 2 días dentro de 2 meses a todo pato caseiro morto, é culpa túa. Esa xente me educada, unha das preguntas que me enviaron foi como aguantas a presión psicolóxica. Non sei, tocouche algunha historia que te dixeras, sabes, por favor, señor, son unha persoa ou... Sí, eu recordo perfectamente, mira, un dos últimos días que me tocou traballar, recordo perfectamente unha señora que eu o chamei, como te estaba a dicir, nós os que temos son os datos da persoa coa que estamos falando. Se esa persoa é un contacto estreito, nós non sabemos de quen é contacto estreito, porque non temos acceso a esa información, en poucas palabras. Entón, claro, estaba chamando e mandaba, pero... ¿de quen son contacto? Eu estaba que, mira señora, non che podo dicir de quen é contacto porque non teño esa información. Literalmente, o sea, no, se non sei algo non che podo dicir. Me parece unha cousa bastante simple e lógica. E que non se pode, que non sei que como pode ser, que se xas tan idiota. E eu pensando, vamos a ver señora, a empezar a relajar un pouco. Estou traballando, se ti andas por aí de festa e a xente estás en mascarilla, non é a miña culpa. Eu che estou dicindo que non che podo dicir unha información que non teño. Eu se queres che digo que é contacto estreito de Maripili. Xa malo será que non coñeces unha Maripili sendo galega. Todo o mundo coñece unha Maripili. Pero te podo estar a mentir. E claro, a mí non me pagan por mentir. O sea, se fose así, bueno, mellor que iba a festa, pero non é. Ostras, pero tamén a señora esa buscaba sangue, Como? Quen me contaxiou?
Non, é que ademais a xente, créeme, en canto pode, é unha falta de educación, e ademais, en concreto, esta señora facía moita gracia porque dicía, no principio era, non, é que mira, eu son a directora de un colexio de infantil, non sei que. Claro, digo, a ver, entendo que este preocupada por quen foi, porque ten que saber quen foi para decir, bueno, vale, pois teño que avisar no colexio se foi un alumno, se foi un profesor, o que sexa, vale, eu entendo, pero que corre un rato, é que quen esti, que teño que facer, eu dicíndolle, mira, voulle poñer unha pequena grabación agora para indicarlle as medidas de seguridade e de llamento, porque esa grabación sí que son 5 minutos de monólogo completo da máquina que te di, podes facer isto, non podes facer outro, e demais. Unha grabación de toda a vida, en poucas palabras. Pero a mí non me vas poñer ninguna merda desas, porque eu xa sei perfectamente o que teño que facer, eu pensando, vamos a ver, hai 2 minutos, estabasme preguntando que é o que tens que facer, e agora xa sabes perfectamente o que tens que facer. Señora, o esti moi lista, o resto da humanidade moi parva, pero eu as dúas cousas a vez non as vexo. Non entendo como podes xuntar. A xente con Google motívase moito. Sí, non, que ademais dicía eso. É que claro, non sei que teño que facer, porque que como isto cambia cada día, se digo xa, é que eu por eso non lle estaba dando información, porque era como, mira, non che podo dicir, tens que facer isto ou outro, porque eu tampouco sei, non son médico. Eso tens que falar co teu médico, e se diga, tens que facer isto, tens que facer o outro. Se tens que coller unha baixa do traballo, bueno, pois eso cho dará un médico porque tamén o cobra. É o que vai cobrar por dicirche eso. Eu non vou me mollar nunha cousa que non teño nin idea se é verdade ou non, así de simple. Vosotros tampouco podedes dar baixas. Non, o que facemos é só dicirlle, bueno, pois eso tens que chamar ao médico, tens que ser ti, que chame ao médico e que lle diga, mira, deume COVID, vou estar mal, o sea, vou estar fora un tempo, necesito unha baixa, o médico collera, bueno, pois toma, aí tes. Pero nós, claro, non son médico, non teño poder para decir, bueno, pois si ou non. Poño que tamén sería por o que se non colles e te das unha baixa a ti mesmo, que xa estás. O problema, buscas ti, das unha baixa a ti mesmo, 2 semanas de vacacións. Claro, supoño que existe social tamén. Demasiado poder. Tío, pero que é eso, o sea, hai xente que non se pode. Alguna vez exixironte cousas, tipo, por exemplo, a baixa ou por exemplo, sí, exixironte cousas, digamos, pouco razoables. Moita xente exíxete no momento unha resposta. É que eu necesito que me digas isto agora e non pode ser en un minuto, ten que ser agora. E diste, mira, eu non che podo responder o que non sei. E créeme, deso é o que dice, baixas, por exemplo, tamén, é que me tes que dar a baixa porque dale, eu lle digo, mira, eu non che podo dar unha baixa porque non teño poder para dar unha baixa. Non son médico. O sea, eu estou aquí da unidade de rastreo COVID, eu o que estou vendo é, pois, mira, ti diches positivo, vale, pois entón, deixo notado que diches positivo e xa está, non che podo dar nada máis porque non está nas miñas capacidades. O sea, eu che podo dicir, nada, xa aviso a empresa, non tes que ir a traballar, pero non é verdade. Non vou avisar a empresa. Esos datos quedan reflejados e a empresa, se é necesario, se contactará con ela. O sea, supoño que se levará un conteo por así decirlo, nos datos completos, non se levará un conteo e dirán, bueno, pues mira, na empresa X, sucursal Y, hai un total de 30 casos. Son moitos. Bueno, pues entón o que haberá que facer é, non sei, estar vixiando ese sitio en concreto para ver que se cumplen as medidas ou o que sexa. Supoño que será algo así, sabes? Pero nos non vamos a ir tampouco chamando unha empresa por empresa en España para decir, mira que fulanito está malito, vale, non le pongas falta en clase. Siguiente, o sea, no. Todo o que xa te digo, o que son tema baixas tanto laborais como educativas, eso non o levamos nós. Hai moita xente que o que diste antes, que estás a preguntar, hai moita xente que sí, que te exige que lle des ti, é como, mira, eu non che podo dar o que non teño dereito a dar. Señora, por favor, suélteme o brazo. Mais ou menos. Estás me facendo dano, podes parar, gracias, la gerencia. No, pero xa te digo, o sea, hai moita xente que é moi mal educada, pero bueno, eu tamén teño que admitir unha cousa que en voz moi alta, que tiven a sorte de que nunca me tocase unha persoa que estivese moi mal. No sentido de que estou chamando, imagínate, ti cando finalizas a chamada, tamén tes como unha lista de conclusións. Por exemplo, chamada realizada, ok, pois eso, a persoa te contestou, fixeches a enquisa e xa está. Esa persoa quedou dormido e ti sigues traballando, sen problema. Pode ser que a persoa non te conteste. No caso de que non conteste, tens que poñer que non contestou e o día e a fecha na que chamaches, porque é unha cousa que eu non sabía, pero se ti non contestas as chamadas, claro, se non contestas unha vez, bueno, todo o mundo pode comer unha vez o día, sabes? Non é problema en que estés comendo, chamaronme xusto ahora e non podo contestar, bueno, vale,
non hai problema. Pero, o dicho, unha cousa é unha vez ao día, e outra cousa moi distinta é que tes un máximo de 8. Se te chaman un total de 8 veces, considérase que o que estás facendo é como se chama, recluir a chamada, estás evitando a chamada, sabes? Entón é eso, o sea, por exemplo, Evitar a situación. claro, estás intentando evitar a situación e aí o que colles e dis, bueno, pues mira, se estás intentando evitar a situación, bueno, sinto por ti, pero aí se acolles e marchas a incidencia. E incidencia policial, chamar a, o sea, como as chamadas son todas grabadas, as incidencias van a policía. E se ti non contestas lo que sexa, claro, a policía pois te di, mira, por que non estedes contestando? Pois mira, non me contestei porque me atopaba tan mal que non podía coller o teléfono. Pode ser, obviamente, sabes? Pode ser que, pois eso, que eu estaba falando con unha persoa un día que era un cadáver andante, o sea, sinto dicilo con esas palabras, pero que era así, o sea, intentabas falar con ela e veíase que lle costaba, vamos, falar moitísimo porque estaba mal. Entón, claro, o sea, imagina, eu digo, pois menos mal que contestou porque imagínate que vai a policía para molestala e que te di, mira, que se non contesto porque evidentemente estou me morrendo, o sea, non é que non quera falar contigo, sabes? Perdóname esa situación, estaba morrendo. Mais ou menos, en plan, sorry, but no. Pero que eso, hai xente que eu recordo moi ben unha vez que, bueno, que chamei a no momento no que colgaron, ahora, mira, estoulle chamando a central COVID, non sei que, de repente oigo, merda, non te vin coller o teléfono, eu pensando, estás de coña, tío. O sea, me estás dicindo literalmente a oído que non debiches coller o teléfono dunha cousa que, repito, o sea, non é nada malo, o sea, se es porque esti parvo, bueno, vale, comprocho, pero sé porque a lo mejor, eu que sei, estabas, foches a clase e sempre hai inútil que non sabe poñer unha mascarilla e por mala sorte respiraches o mesmo aire que ele e estás contagiado, non é culpa tú, o sea, non tens que sentirte, eso, non tens que decir, dame vergoña, non é unha cousa mala. De igual forma que... Claro, é unha cousa natural, non? Que, joder, o están pillando tanta xente que é raro xa precisamente o contrario, que ti non teñas COVID. Claro, é o que te dicía, é moi raro eso, as persoas que non tiveron nunca son as persoas os raros, falando mal e pronto. O raro é non habelo tido, perdón. É que eso, o sea, a mí me chegas a dicir que é unha cousa mala, o sea, incluso se me chegas a dicir que é unha entrevista que sí que é moito máis persoal, sabes, e que le diste, bueno, vale, meter aquí na entrevista media hora, vale, comproche que non te apetece perder media hora da tua vida. A ninguén lle apetece perder media hora da súa vida. Moito menos por esta merda, eu o compro. Tío rapaz que está nun podcast. Tío rapaz que está nun podcast falando disto durante máis de media hora. No, pero distinto. Porque aquí a xente que ven aquí porque queren enterarse das cousas, é distinto. E a xente que está aquí agora é porque se queren enterar das cousas están ben, non están en casa así, me encuentro mal, teño fiebre o que sexa, entón ando, venme aquí a molestar, non, é moi distinto a cousa. Esperemos que todos os escoitantes, os ointes estén ben de saúde. Sí, mellor que a min van a estar, xa te digo eu. Home, a ver, é que estou cansado, hostias, estou cansado todos os días da miña vida. Estou cansado, Covid. Macho, ao mellor non é Covid, ao mellor é que és un ser humano que te estás acostando todos os días ás 7 da mañán e ás 8 estás de pé, entón claro, a lo mejor non é cansancio de Covid, a lo mejor é cansancio da tua vida, sabes? Non, pero xa te digo, o sea, anécdotas hai moitas, hai anécdotas boas, o sea, a xente, por exemplo, eu recordo estar falando con algunha xente, despois da que te dixen agora, sabes, da que era unha maleducada de moito carallo, tô como unha señora que foi bastante máis que moi amable, tiven a falar con ela moi amable, de moitas gracias, non te preocupes, gracias por asistencia, todo eso. Que diste, a ver, eu facendo o meu traballo, non agradeces o comentario de que moi amable e todo, pero claro, realmente eso non vai cambiar a miña forma de actuar porque, repito, é o meu traballo. Entón, eu entendo que hai que ter unha mínima de vocación, tamén o digo, para eso, porque se é unha persoa que é voluble, que non donde xentes ningún, o sea, que non sabes falar coa xente e tal, bueno, pois entendo que non, que quizás non é o teu mellor traballo. Claro, tens que aguantar a choiva e o que che boten. Claro, o sea, porque además é que pensa en eso, ti estás chamando a xente que por gato ou por liebre está un momento duro, o sea, queras que non, por moi flojo que te dé COVID, te ha dado, entón en poucas palabras en casa vas a estar así un pouco, mira, estou un pouco tirado na costa, a lo mejor apetece máis ou menos o que te en poucas palabras o que che toca. E que logo te toca anécdotas que te quedas con cara de xilipollas como iso, nome do teu contacto estreito o buxías. Sí, eso tamén pasou. Se buxías estás escoitando isto, espero que estés ben, repórtate aquí. Porfa, please.
Claro, así unha anécdota que te dixeras que cara de parvo, sabes, que deume. En plan, ou que a xente pode ser moi responsable en sitio de que ti estás contándolle, mira, tens que facer isto e outro, el non, só vou de festa un rato e volvo. Mira, eu creo que a miña favorita literalmente foi unha señora que chameina, bueno, e tal, e ainda era cando pedías contactos estreitos. O que pasaba con contacto estreito é que, para empezar, hai moitas veces que ti no momento ti soes pedilo para, imagínate, 4 ou 5 días antes de que ti mostres síntomas. O sea, se a ti te dá hoxe que día 4 e pides dende o 1 de abril, máis ou menos, non? Porque o tempo que tarda o virus e toda a merda. Vale. Entón, para mí o perfecto foi unha persoa que dicía, non, é que meu marido máis eu non saímos de casa, estamos sempre coa mesma xente, non andamos non saímos a comer fora, non collemos transporte público, o sea, o prototipo de cuídome moi, o sea, que as cousas máis normais como é por eso, coller un bus, non o facían por cuidarse. E claro, eu estaba lle preguntei no momento de contactos estreitos, hai dúas formas, como te decía antes, tens que dar o ben o nombre completo, ou ben vai polo teléfono, pola fecha de nacemento ou polo DNI. Eu o que facía case sempre era o DNI. Por que? Porque máis que nada, claro, co nombre completo, imagínate, a ver, un nome que é así moi común, Lucía Fernández Fernández, por exemplo. Lucía é un nome moi común e Fernández Fernández é un apellido moi común. O sea, entón, claro, ti buscas ti metes aí nos datos Lucía Fernández Fernández e aparecente a Lucía Fernández Fernández toda España. Entón, claro, botalle ti terra a cantas debe haber. E a cousa é que na lista só te aparecen hasta 50. O sea, que pode haber miles e a ti aparecen só 50. Entón, claro, eu por eso digo, eu pedí o DNI. Por que? Porque co DNI só hai un. Entón, claro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, letra A, só hai un. Entón, ti pides o DNI e aparece os datos e di, bueno, pois Lucía Fernández Fernández, sí, que vive en Cangas con el número de teléfono 123 123 123. Sí, vale, pues vale, ya está. Punto. Lucía Fernández, espero que tamén estés ben. Es que, hostia, se houbera unha Lucía Fernández de Cangas, damoslle entra en el sorteo, damoslle un premio. Xa se me ocurrirá o qué, pero que reclame o premio. A verdade é que sí, pero é o que te digo, o sea, realmente son, claro, como es toda España en poucas palabras, imagínate a cantidad de xente que é todo. E bueno, co DNI só é un. Que pasa? Que moita xente, imagínate, ti o meu DNI non o sabes, ti me coñeces dende fai anos o que queiras, pero estou seguro que non sabes o meu nome e os apelidos, imagínate o DNI. Imagínate que agora o digo de corrido, non o vou decir, non, por la intimidade, pero... Home, como chegues a acertalo, mira, vou contigo a comprar lotería, digo. E que o DNI non, os nomes sí que, os apelidos sí que os sei, pero o DNI non. Claro, pero que é eso, o sea, imagínate que se tens que preguntar, e che preguntan, tens que decir, pois nome, apelidos, e logo vai por a fecha de nacemento, fecha e ano de nacemento, claro. Con todos esos datos, máis ou menos, sí que podes dicir, bueno, pois, co exemplo de antes, Lucía Fernández que nacese o 1 de abril do ano 2000, a lo mejor só hai unha en toda España. O a lo mejor hai 10, non se sabe. Claro, deduces, de Galicia, peña. O sea, pero es eso, o sea, persoas que digas ti con DNI 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, letra A, só hai unha en España, e non hai máis. Xa che digo, o sea, pois esta persoa, moitas veces o que fago eu é, xa casi no principio de chamada, vou dicir, bueno, voulle preguntar por contactos estreitos, entón, non sei se ten algún, e cando che din que sí, pois xa lle dis, mira, eu voulle preguntar se non sei se tes os DNIs, por exemplo, se son familiares, sí que os sodes saber. Mítico, o sea, de teu pai ou de tua nai, cosas así, como, ou sabes, ou os pides en poucos minutos, claro, se son compañeiros xa é máis difícil, pero bueno, que che dicía antes de señora esta, estaba lle preguntando, empezoume a contar xente, bueno, pois quedei coa miña amiga Maripili e con Josefa, que fomos a clase de yoga xuntas, e despois fomos a tomar un café, onde estiven con non sei quen e non sei cal, despois fomos a comer con non sei quen, o sea, me empezou a contar aí que eu estaba pensando, esta señora de 70 anos, que literalmente di que non sae de casa e que non ten vida social, ten máis vida social nestes últimos 3 días de que tiven eu nos últimos 3 anos. Que cabrona. O sea, literal. Eu pensando, se isto é non ter vida social, non quero saber o que é ter vida social, man. Non hubo un segundo. E que ti estás en depresión, por contraste, o sea, é como... O que preguntabas, tía, de como soportas a carga psicológica, eu creo que a carga psicológica é cando a xente te di, tes algún problema para soportar a cuarentena? Te preguntas e a xente te di, non, porque vivo unha casa de 2 plantas, eu quedo na planta de arriba e o resto da casa queda na de abaixo. É como, what?
o rico sempre humillando ao pobre. Pois sí, máis ou menos, é como é a verdade que hai veces que digo, madre mía, está mellor esta persoa que está enferma que eu que estou en plena xuventude. Claro, que está enferma e que ten 70 anos. Móvese máis que a min. Exacto, e que ten mellor vida que, vamos, eu creo que todos os que estamos na facultade xuntos, Hostia, sí. É que, creas que no, os vellos as lían parda, de festa. É que son, claro, a mí fai gracia porque che din eso, no, simplemente estiven con, pero che empezan a contar, eu por exemplo, coa persoa, coa chica señora esta, o que fixen foi dicirlle, mira, voulle facilitar un correo e voulle facilitar un código, que é o NASI. O NASI ven a ser o número de caso, por así decirlo. Eu facilitei eses dous datos, literalmente collín e dixen, se pode, no correo me pon o nome, o teléfono, a fecha de nacemento, e se sabe os datos do DNI, o DNI de cada persoa, e na cabeceira do correo pon NASI, e o código que lle facilitei, faime un gran favor, porque literalmente este programa só permite poñer ata un máximo de 10 contactos estreitos. Hostia. É que imagina que son 10 contactos, que son moitísimos. Supuestamente, eu entendo que ahora xa non é unha cuarentena como a de antes, que é a nova normalidade, o que queiras, pero bueno, así, ter contacto con máis de 10 persoas, alleas ao trabajo, alleas aos estudos e todo eso, en menos de 3 días, non é pouco, Aquí foi unha festa, ou seja, mira, eu estou de ciclo, mira, non, é que non teño contacto con 10 persoas, sabes, fora nestes últimos días, ou seja, non me dá. Claro, é que eso, o sea, a ti te preguntan contactos, e bueno, aos compañeros de traballo, é como, non, a ver, aos compañeros de traballo pregunteite antes onde traballas. Entón, aso que sea un compañeiro de imos tomar o café, e claro, neste caso sí, porque é un compañeiro no que está fora do traballo, se é simplemente un compañeiro de traballo de eu estou nun posto e un compañeiro que está ao lado, non hai problema. E o mesmo pasa na clase. Unha cousa é que tes nunha clase con 20 persoas e outra cousa é que no tempo do recreo estás tomando bocata con dous. Claro, con eses dous que estás tomando bocata, que estás a falar, que estás en mascarilla e tal, con eses dous sí que necesitas datos para preguntarles tamén, bueno, facer un pequeno segmento. Pero claro, se é unha cousa de estou con toda a clase, tampouco vas a meter maiores datos de toda, imagínate unha persoa que estuda e traballa, que me vas a dar? Os datos de toda a empresa, os datos de toda a clase e os datos dos familiares e un etcétera. Non, o sea, hai límites. Pero hai límites, sobre todo, imagínate que te dé o DNI de todo o mundo, é como, perdón, que clase de memoria tes? Ou seja, ou que clase de psicópata é? Sí, principalmente porque a mí colle unha persoa, me empeza a dar os DNIs de todo o mundo, eu me quedo como, queres que chame o psicólogo? Estás ben? Xa que ti tes contacto cos médicos. Exacto, eu son un filtro, pero tampouco son un filtro tan potente, bro. Aquí achégame unha pregunta. Que teño que facer se teño COVID? Vale, eso depende. O sea, o que tens que facer para empezar é enclaustrarte, meterte na habitación e a correr. Obviamente, pois se estás vivindo con alguén, avisar. Xa sabes que hoxe, pois eso de o contacto estreito, eso de que se teño un contacto con un positivo, non vou a traballar e tal, eso xa non existe. O sea, se agora mesmo tes contacto con un positivo, que eu recorde, tampouco quero xurar nada porque, bueno, xa sabes que isto cambia cada minuto, entón non me atrevo, pero ata onde eu sei, se ti tes contacto con un positivo, é igual, o sea, ata que ti non das positivo, non és positivo, en poucas palabras. Claro, e logo están os test que ata que non teñes unha carga vírica dache negativo. Tamén, claro, existen tantos falsos positivos como falsos negativos, eso tamén é unha cousa a ter en conta. Que non é máis normal, claro, e tampouco é normal que usando condón haya a sorpresa de fin de ano, pero a veces pasa, non? Que eu ainda fun ao cine porque deronme negativo, claro, logo deume positivo e cagueime todo, avisei, pero claro, que aí fun moi irresponsable, verdade? Bueno, a ver, é realmente como se che digo que vou agora, o sea, se eu non sou positivo, a ver, se a vida normal, se a vida relativamente normal, non é responsable, ou eso sí, claro, unha cousa é que ti, a mí me digas, mira, eu vivo con miña moza deu positivo, eu estou dormindo con ela durante 2 semanas antes de enterarme de que foi positivo, pero a mí me dá igual, vou seguir facendo a miña vida porque non me apetece hacerme unha proba, non, eso sí que sería responsable, pero se ti estás en esa mesma situación, vas a proba e non dá positivo, pois a lo mejor non sei, a lo mejor a carga da tua moza era tan pequena que nin siquiera, sabes, pediu positivo un pouco de por dar, ti
e non colliches, así de simple. Igual a túa moza está dormindo con outro, non contigo. Tamén, aí xa non me meto. Eso xa non me, esa pregunta xa non me permitían facer, ves? Era unha cousa que había que implementar no test. Claro, infidelidade, sabes? Falando deso, recordo perfectamente unha chavala que era de Cangas, valga a redundancia, que cando lle preguntei contactos estreitos me dixo, mira, é que estiven con 4 chicos estes días e só me sei os nomes, eu pensando. Suficiente. Claro, eu pensando serán un mítico compañeros de clase, claro, eu, por exemplo, compañeros, sei decir José Manuel, pum, non sei decir se José Manuel, yo que sei, sabes, os apellidos non teño ni idea. De repente, claro, non tes fecha de nacemento, un número de teléfono, algo. Non, é que os coñecín en Tinder e hai que disfrutar, eu pensando, estás de coña. Eu estou pensando, eu entendo que, claro, co COVID a cousa está jodida, pero, tío, tanto como para abrirte un Tinder e en 3 días tener ya 4 citas con gente que ni siquiera sabes el apellido, eso está en nivel pro, A ver, hay que disfrutar a rapaza, tío, porque porque me dis que Tinder, pero que se non decía che que coñecía a rapaza, porque si que coñezo a unha que ten como 4 mozos. E claro, lle preguntas como no, coñero que outra, sabes? Cal foi o primeiro? Non o sei. Non, que digo que nese caso de teño 4 mozos, entón non sei que, aí xa hai que andar con unha liña de tempo, e dir que o primeiro estive en tal día, entón non pode ser porque o virus non ten tempo para actuar, e co segundo estive en tal, é posible que si sexa, non sei que, non, aí xa non me meto. A mí me pagan por preguntar a xente como está, que se atope ben, moitas gracias, bo día, eu non vou andar, se quisese ser detective, non sei, compraba unha capucha de Batman. É verdade que agora deben de estar baratas. Sí, non me extrañaría, pero non, xa se diría, as historias hai de todo, o sea, dende eso de, non, pois estiven por aí de vuelta, hai xente que me cabrea bastante, porque eu recordo haber chamado a persoas, por exemplo, imagínate, unha rapaza de 16 anos, o gracioso que son case todo, ou me tocaron a mí, ou son case todo mulleres, os adultos sí que son homes, que son os idiotas, pero no que ven a ser xente joven, son case todo mulleres. Unha rapaza que me tocou, non, é que cando lle pregunto, por que fixes a proba? E díxeme, porque sabía que tiña COVID. Eu pensando, como? Sí, é que como xa tiven COVID antes, notaba os mesmos síntomas, sabía que tiña COVID. Eu pensando, vamos a ver. Eu entendo que unha vez, pois o que dixemos hoxe mil veces, perdón. Eu entendo que unha vez a podes coller. É unha cousa que está aí e que todo o mundo pode coller unha vez. Pero, a ver, se colleches unha vez, estás me dicindo que estás a piques de morrer, que te atopas con Goku, e colles e volves a no mesmo, pensa un pouco. A ver, claro, que por outro lado o COVID o pillas como, a sabes, pode ser a xente como moi mala sorte, pero sí hai que ter cuidado. Non, pois dicía que tamén para darlle un pequeno respiro ás damas hai que poñer a parir un pouco os cabaleiros tamén, que é verdade que a un tío, eu recordo perfectamente que un tipiño foi que me dixo, dende cando estás en cuarentena? Estou dende o sábado pola noite, dende o domingo pola mañá en casa. Eu pensando, bueno, pois será que literalmente acostouse e ao día seguinte xa se despertou mal o que sexa. Non, é que sabía que iba a ter COVID, e distí. Por qué? Claro, porque saín con uns amigos e un xa nos dixo que tiña COVID. Ben. Esa está. O sea, eu pensaba, vale, ti és tan idiota que colles e dis, vale, que é máis importante, coller unha enfermedade coa que han morto millóns de persoas ou non sair un sábado pola noite. Claro, como tes 16 anos e o cerebro deixáchelo na clase, colles e dis, veña, vou sair con esta persoa que ten COVID, vou andar sen mascarilla, vou andar compartindo bebida, vou andar facendo sabe Dios que para coller a enfermidade. Pero iso é heavy, é como esta persoa ten COVID, xa sei, ireime con ela, o sea... Tal cual, ten COVID, sí, seguro que é o compañeiro perfecto para ir tomar uns tragos, e diste, amigo, no, tamén parece unha responsabilidade dos pais, se teu fillo sabes que ten COVID, o deber ser e coller e dicir, mira, ti non saes de casa, tes COVID, non saes, venga. Claro, aí ven a responsabilidade ciudadana que intenta non se inculcar. Sí, eu recordo unha que coñeci monte ben, que unha compañeira que literalmente a súa filla ela é das míticas negacionistas dende sempre, o COVID non existe, que non sei que, e bueno, eu recordo perfectamente que a filla digo COVID un par de veces xa, porque total os nenos son xoves, teñen que sair, teñen que disfrutar da vida, e desti, home, sí, eu entendo que teu fillo quera sair de festa, eu entendo que teña que disfrutar a vida o que queiras, vale, se ten 16 anos, pois moi ben, pero pensa un pouco porque agora, repito,
admito, estamos na suposta nova normalidade e non hai problema. Entendo eso que, bueno, sexa unha cosa que a xente xa se olvidou do que é o COVID, total, para que recordalo, a xente xa non lle ten medo, porque claro, eu, por exemplo, aquí é o que te estou dicindo, eu chamo e digo, non, é que encontrome un pouco mal, e as historias que te estou contando, pois pode parecer que é unha broma, sabes, de non, atopas un pouco mal, pero bueno, non morreu ninguén ni nada, pero que non hai que olvidar que sí que morreu xente, e non morreron 4 idiotas que tal, non, que morreron moitísimas persoas. Claro, estamos nesta situación de estado de alarma e tal, porque o tema non é... O sea, o tema é serio. Claro, hai moita xente que se digo, por exemplo, a señora esta colle e dende o día número 1 dicíalle, era de cando cerraron as discotecas prácticamente, o sea, se houbo alguén en España que tirase un cóctel molotov contra a policía porque cerraran as discotecas, era esta señora, que como lle podían facer eso a súa filla, que a súa filla estaba en idade de sair de festa, tiña que estaba en idade de beber cos amigos de tal, e diste, para esa señora. Para empezar, a súa filla nese momento tiña 16 anos. O sea, andar dicindo que era momento de que a filla saíse para beber, para min xa é unha cousa que diste, bueno, unha nai un pouco xusta, para empezar, na miña humilde opinión, simplemente. E logo, entendo o que, repito 1000 veces, agora é unha nova normalidade. Eu admito, por exemplo, cando saio de clase, se teño que baixar, pois pido un compañero e baixo con compañero, non hai problema. É unha cousa máis normal, o sea, está a cousa máis tranquila e todo. Pero no momento de fai ano e medio, que literalmente era un momento en el que sí que había moita xente que se estaba morrendo na UCI, que non había día no que nas noticias morrese menos de 1000 persoas e tal, e desti, en serio estás a dicir que queres que a túa máxima prioridade que a túa filla salga un sábado pola noite para emborracharse? Claro, que disfrute, total. Aí depende moito dos valores que teñas ti como pai e dos que lle queras inculcar a tu fillo, cousa na que na miña opinión neste país levamos como cu. Digo neste país cando pode ser en todos, pero bueno. Y claro, que por outro lado estuve pensando xusto no caso contrario, en que son os pais os que falan contigo sobre o fillo, en plan, no, é que doulle aí a cabeciña o mamá vomité, sabes? Tanto como mamá vomité, no, pero literalmente co de dolle a cabeciña estaba un pouco cansadiño, moitos, por exemplo, claro, cando son máis pequenos, hai moitos que espertou e díxeme que se atopaba un pouco mal e diste, volvemos ao mesmo, que é un pouco mal, sabes? O sea, se un pouco mal é unha excusa para non ir a clase, como fixémolas todos, pois, mira, se un pouco mal é que un chaval que desperta todos os días e salta da cama dun salto, está listo para ir a clase porque lle encanta e que de repente un día saia, non pode sair da cama, vale, eso sí que está un pouco mal, pero bueno. Pero hai moita xente que incluso con fillos de 16 anos collen e che din, non, contesto eu porque é un neno. Claro, ti tes diante a ficha, a idade non Japón, pero como te pon a fecha de nacemento, ti ves que naceu no ano 2000, e dis ti, a ver, estamos no 2020, se naceu no ano 2000, 2020 menos 2000 son 20 anos, andará por 21, 22 anos mínimo. Isto non é un neno. Calcula, como... Eso, entendo que unha persoa de 10 anos, vale, que falen os pais por el, vale, pero eu he falado con persoas de 15 anos que teñen máis cabeza e de repente que me diga unha nai, sí, é que o fin de semana saiu con non sei quen, claro, pero que non recorda moi ben porque creo que se pasou coa bebida, o pobre. A ver, estou falando contigo porque me dis que o teu fillo é un neno, pero estás dicíndome que o teu fillo é un alcohólico de cojones, porque sai o sábado e non recordo o que fixo o sábado porque estaba prea. Señora, educas mellor o teu fillo, buscas un dicionario para buscar a definición de neno, que queres facer coa tua vida? Señora, ubíquese. Exacto, e eso, claro, unha cousa que sí que chega a molestar bastante porque diste, a ver, eu estou facendo unha cousa mal feita. Claro que eu non podo exigirlle falar con un menor, obviamente, pero unha cousa o test supónse que é para a persoa. Claro, non vou responder por ti a unhas preguntas que non sei palabras. Entón é como, eu estou facendo isto que non está de todo ben e ti non me estás axudando nada. Entón hai veces que eu xa collía e teña que decir 4 veces, podelle, por favor, pasar o teléfono á persoa coa que teño que falar, porque non é que quera falar con esa persoa, que teño que falar con ela porque con vostede literalmente non estou sacando nada en clase. Pero a ver, como vas a falar con un rapaz que só ten 22 anos, sabes? Claro, que a ver que me pode contestar, sabes? Que bueno, en eso, igual que falei mal das damas antes, falo moi ben delas agora. É verdade que case sempre que eran o mítico de é un neno e de repente ves que é unha persoa que cando te colle o teléfono ten voz de, sabes, o mítico bello fumador de 50 anos que te fala e diste, este home dá medo, ten unha voz ronca. Hai veces que me collen o teléfono nenos de 16 anos con voces así. Eu dicía, este chaval
leva fumando 2 cajas diarias dende que ten 4 anos, senón non me dan as contas para esa voz. Hostia. Pero, claro, a veces che falan a nai para falar con nenos así, pero tamén é verdade que, por exemplo, cando son mulleres, case sempre che din, queres que che poña con ela? Así, por favor. Se teñen unha idade normal, eu recordo, creo que a persoa máis joven coa que falei, a muller máis joven, por así dicilo, debía ter uns 15 anos. É moi ben, o sea, moi correcta, moi normal, sabes? De, sí, pois estiven fun a clase, non sei que, o sea, non é como os míticos de, choro, pois non tengo ni idea, porque non coruño, sino humano, poucas palabras. Hostia, ti veches ese tema carra en plan Coruña. En plan, que me contas, Pablo? Eu unha vez tive un tipiño que foi na primeira semana. Claro, a ti hai veces que te os supervisores están escoitándote para facerte un consello de mira, fixeches ben, pero o que ti quitaba isto, facía isto outro tal. Eu recordo perfectamente que unha vez chamoume era Coruño cerrado, de chorbo neno me veneno, e ademais eu recordo que me estaba a tomar polo cu, o sea, estaba me vacilando. Entón collín e dixen un segundo, que claro, nese momento eu non sabía que se podía poñer incidencias por unha cousa así, non? Entón collín e dixen un segundo, mira, dame un segundiño, vale? Mutei o meu micro e chamei un supervisor. E o supervisor dixenlle, mira, esta persoa estáme a vacilar, literalmente estáme facendo perder bastante tempo e ademais estáme intentando molestar, sabes, falando de Coruñés cerrado, barrio bajero. Entón, que lle fago? Fíxome moita gracia porque no supervisor dese momento, que era un tío moi coñero, verdade, díxome, como sabes que eu Coruñés barrio bajero? Eu lle dixen, pero ti non ves como un visto, eu tamén son de barrio baixo. E colleu me dixo, mira, esta chamada non está escoitando ninguén, e se te está vacilando, ti non te preocupes que te douche un permiso, non o insultes, pero dillo as cousas como queras. Mira, ese momento, volvín a chamada e xa estou aquí, nene, mira, que estou aquí falando co xefe, e di que deixes de dar polo cu, e que me digas as cousas como teñen que ser. O sea, xúrote que parecía unha pelea de chonis, neno. Era en plan, pero vamos a ver, Chorbo, non ves que te estou facendo unha pregunta, respondo que che digo, non sei que. Sen chegar ao punto de que, claro, que podese amoestarme a min, de insultar unha cousa así, a verdade, nese momento, eu, sabes, se me comparas con alguén, sabes con quen sería? Con Auronplay. Cos vídeos vos da Auronplay, sabes, os antigos de cara almendra, cara limón, as cousas así, que nunca chegaba a insultar, pero sí que decía as cousas dunha forma un pouco agresiva, pois tal cual. Hostia, pelea de chorros. O sea, literal, era unha pelea de chor, que ao final era como, mira, Chorbo, vou te puñar aquí unha grabación, se queres coitala ben, e se non, vai a merda. E ademais, eu tiña o supervisor al lado, e cando lle dixen eso, o supervisor empezou a partir o cu el só. Claro, puxenlle a grabación, me di, tío, en serio? Dime, en serio estabas a falar con el, tío, con esa SEO? E dicen, home, non. Además, claro, en ese momento aún seguía co tic, sabes, na cabeza de Coruño, e digo, home, non, se me está dando polo cu, tamén sei dar. E de repente digo, perdona, que tiña cabeza tal, e dixen, non, tranquilo, pero a verdade, tiña que haberlo grabado, mira, gracias a Deus que non o fixeches. No, a ver, eso tamén yo digo, de que ya te ven esa grabación, eso iba a ser trending topic. No, mellor non, créeme, porque senón, claro, eu fixera porque era tonto contra tonto, non había problema, pero eu imagino que eso chega a escoitalo alguén e morro de vergoña. Claro, aparte estamos falando dun caso aislado. Sí, o sea, ese foi unha vez, que ademais creo que ninguén máis, o sea, claro, unha cousa que tampouco se soe falar moito, non? Sempre falas cos compañeiros de, pois a min me tocou unha persoa que tal, pois a min unha que cual, o sea, non chegas a entrar moito en detalle, porque, bueno, tamén, obviamente, unha cousa confidencial, por exemplo, nomes, entre que, por lo menos, eu sempre me olvido. Non é que non quero dar nomes, é que literalmente olvídome de que me felei, o sea, xa che digo, imagínate, 5 minutos por chamada, estás 7 horas ao día, dalle ti as contas de cantas chamadas te fago no día, como para acordarme do nome de todos, sabes? E o DNI. Se me acordo do nome de un xa é como veña a festa. Acordome do nome de un e xa digo, mira, non me acordo do que estou estudando na facultade, que é o meu futuro, vou acordarme do nome de DNI de toda a xente coa que falo, non é nada mellor. Claro, pero recordemos, Lucía Fernández des premio. De Cangas? Sí. De premio. Sí, esa está no corazón xa. Estou buscando aí, teño que ir un día a Cangas, preguntar por ela para que se case comigo directamente. O premio. Xa temos un premio. Creo que o premio para mí, que para por a Lucía non vai ser moito, pero... A ver, a toda moza mátate, pero está ben. Non morrín de COVID en 3 anos, algo hai que morrer, non? Non, pois xa che digo, o sea, historias as hai, pero
tampouco é un traballo como se debe de creer moita xente, sabes que é un traballo moi duro, que tal? Non, tamén é o que dixen antes, tamén eu tive moita sorte porque na parte final, cando estás para concluir a chamada, ti tes a opción de, por exemplo, como foi a chamada? Pois eso, que non te contestan, que todo foi ben. Tamén está, por exemplo, que unha persoa se foi non contesta por causa justificada. Por exemplo, foi detido, imagina, unha persoa que está no cárcere polo que sexa, vale. Supoño que no cárcere non che deixan contestar. Unha persoa, pois, incluso que está hospitalizada, xa te pon non causa justificada, hospitalizada. Chamar máis tarde porque está no traballo. Nunca me tocou, nunca, o sea, unha vez, e digo en serio, unha vez, o sea, botando 2 meses traballando, só hubo unha vez na que, bueno, estuve, claro, a ti te aparecen varios números. O primeiro, que é o que chamas sempre, porque suele ser o propio, pois pode aparecerte, imagínate, un segundo que a lo mejor é un fijo, a lo mejor outro móvil pois dun contacto secundario, a veces só aparece un número, a veces te aparecen, eu recordo unha vez que aparecían sete números, supoño que era o da persoa, da casa, do pai, o do nai, o do fillo, da filla, de non sei que, o sea, que aparecía, xa te digo, había moitísimos números. Eu non sei onde sacase sete números de teléfono, pero bueno, eu recordo que só unha vez chamei e a resposta foi: sí, mire, que primeiro tentei chamar a este número de teléfono, pero non me contestan. E a resposta foi unha que non se me olvide. Dime, sí, é que o titular dese número ha morto. Claro, nese momento ti te quedas como eu, o único que pude decir, vale, o único que pude decir foi vale, sinto moito e, bueno, acompaño nos sentimentos, xa non lle molesto máis. Que a persoa tamén me dixo, non é ninguna molestia, gracias, boi día, o sea, ben. Pero eso, claro, o sea, foi a única vez, xa te digo, 2 meses, 14 horas semanales, a 5 minutos por chamada, podes facer as cuentas de todas as chamadas que debín de meter, foi a única vez que tiven algo parecido. Nunca tiven alguén que, pois eso, que estivese hospitalizada, obviamente foi a única de un caso en que estivese morto a persoa, claro, nunca foi, sabes, non que eu vivise, tampouco, o sea, que mellor así, sabes, obviamente moitísimo así, pero bueno, non lleve esa enorme carga psicolóxica que supoño que moita xente ten, o sea, que moita xente pensa que ten, claro, obviamente un traballo un traballo de saúde, que eras que non sempre vai ter unha maior carga que recoller flores no campo, eso está claro, pero bueno, tampouco é tan extremo como moita xente se debe creer, a verdade, mellor, a verdade. A carga psicolóxica non é moito, tampouco é enorme. E bueno, que tiña algo na cabeza que pero se me acaba de ir moitísimo, O sea, sí que te iba a contar unha anécdota dunha que me había pasado unha vez, pero se me foi. Foiseme moito, a verdade. Que pena. Eu iba a preguntar como te metiches a traballar nisto. Pois é a típica historia de amor de Hollywood. Un home aburrido en internet encontra unha oferta de traballo. O sea, danche unha pequena formación de máis que nada como funciona a páxina, porque sabes que a páxina ven prácticamente escrita. O que che dicía antes, o sea, pero se ti a les e a traduces, tardas 20 minutos por chamada. Claro, eu xa cando vas collendo práctica, vas agilizando, vas dicindo isto non vale a pena preguntalo, ou isto se pregunto desta forma me contesta a 4 preguntas dunha soa, entón son moito máis rápido, cousas así, non? Danche unha formación de como funciona a plataforma. O primeiro día xa te collen poñenche con unha persoa que é veterana, entón esa persona é a que che guía, que che di, mira, pois escoites un par de chamadas dela e tal, e despois xa te vas te meten como nunha pequena sala individual, sabes, o sea, todos os novos, pero bueno, individual, refírame, non con todo o grupo, e xa está. Eso é todo, que toda a formación que tes é esa. Claro, e logo as indicacións de cousas do COVID, tipo non saias e demais. Sí, claro, xa te digo, só como aparece escrito, además é literal escrito, o sea, xa te din, bueno, por exemplo, é a miña obrigación dicirlle que, claro, que vostede non pode sair da súa residencia, está publicada en el DOC número 176 del 29 de agosto del año 2020, se non recuerdo mal. Xa te digo, información que, como ves, de tanto repetirla se queda, verdade? Pero realmente eso está escrito, literalmente está escrito. Cando estás facendo as preguntas, eso, por exemplo, xa te aparece escrito, prácticamente te dice tens que dicir isto, entón ti o lees para ti, e cando tes asimilado xa te sai de forma automática. Claro, hai cousas que eu, por exemplo, non recordo ben se no doc número 175 no número 176, se é do 29 de agosto ou do 31 de abril. Son cousas que, bueno, son datos. Por normal, non tes unha formación tampouco moi específica, tampouco creo que sea necesario adquirila. Iso máis ben tedes o doga aí a man para que vos pregunten. Claro, por exemplo, que a mes é eso, como moitísimas veces as cousas cambian tan rápido.
por exemplo, como fago, cales son as medidas actuais? Eu xa lle digo moitas veces, mira, eso cambia tantísimo e tan rápido que personalmente o que ten que facer é chamar ao médico. O que sí que lle vais saber dicir ao médico, entón, vostede se pon, o médico ponerse en contacto con usted en un período de 24 a 48 horas e xa lle dirá, bueno, vale, muchas gracias. Ya está, así de simple. O médico lle chama e xa lle dirá, bueno, pues mira, as medidas actuais son de pacatá. Vale, guai. As medidas actuales son de pacapá. Vale, guai, ya está. Eu non lle vou decir a ninguén, digo así, claro, non lle vou decir, bueno, pues as medidas actuais que tens que levar a cabo son tal. Non, nunca. Non lle vou decir, tens que estar en cuarentena tens que estar en cuarentena 8 días porque a lo mejor collen esa misma mañán cambiaron no boletín do estado e din que a cuarentena son de 6. Entón, claro, a persoa é que a mí me dixeron que eran 8 días, entón vanme a despedir porque estiven 2 días máis dos que tiña que estar. Por exemplo, o médico que o diga o médico que o que mellor ten que saber toda esa información, eu non vou andar dicindo unha merda, así de claro digo, porque para que me equivoque e me caiga a mi hostia, non. Claro, é o que dá a baixa. Aquí tamén unha pregunta de Sanidade apunta que tiven o COVID para chamarme cando me toque poñerme a vacuna, non sei se sabes. Eso non o sei, o sea, non nos lo dixeron nunca de forma específica. Supónse que sí, supónse que, claro, nos cando facemos os informes, é literalmente para a sanidade. Os informes pasan a sanidade, entón deberían de ter os datos exactamente os mesmos que temos nos, que a túa ficha do Sergas, por así dicilo. En esa ficha nos tamén temos acceso para saber que o teu número de DNI, por exemplo, se nos autorizas, porque non, eu, por exemplo, polo menos nunca tomei datos dunha persoa se non me autorizaban. Coñezo compañeros que sí, que o primeiro que facían era cando tiñan os datos desa persoa, entraban, por exemplo, no servizo de Institugal para comprobar os datos, sabes, de, bueno, pois entón esta persoa me está dicindo que ten a pauta de vacinación completa, entón eu estou entrando no Xatuga para comprobar que é verdade. Claro, hai moita xente que te digo, sí, teño completa, porque saben que sei que non, que a lo mejor teñen que facer cuarentena ou que se como non lles apetece, collen, te dicen que sí e se cantan tranquilos. Entón, hai xente que tomaba esa medida preventiva. Eu, por exemplo, nunca fixen. Parece unha falta de respeto, sinceramente. Non sei se chega ao nivel de ilegal, creo que non, porque realmente como é unha cousa que ti estás mirando para... O sea, bueno, que por a túa seguridade creo que non é tanto, pero a min personalmente non me parece ben eso de andar mirando os datos dunha persoa, porque non confío en ela. Eu, o sea, a mí se me dis que estou chamando un rapaz que me di, sí, estou metido en casa, estou en cuarentena e de repente estou escoitando aos seus compañeros por detrás, eu collo e te digo, mira, puteas os mínimos. Puteas os mínimos, chorro, que xa teño experiencia. Exacto. O que te quería contar antes, que non me... para mí a mellor chamada que fixen na miña vida, bueno, unha das mellores, que teño moitas, a verdade, é moi top. Unha das mellores foi unha na que chamei a un tipo, bueno, sabes que ti non podes ter cuarentena durante X tiempo, tal. Sí, non hai problema, non vou sair de casa. Estaba escoitando literalmente de fondo os compañeros en plan, Manuel, pasa el porro. Non me fodas. Te lo juro. Eu nese momento collín e dixen, vale, sabes que te estás ti só, non? Sí, claro, nese momento eu mire, simple e chanamente collín e dixen, vale, non, eu te digo porque, bueno, non creo que haya problema, pero sabes que no caso de non cumplir con estas medidas pode che caer unha posible sanción, incluso unha multa según a orden da Consellería de Sanidade, del DOC, bla, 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 bla. O chaval, estaban todos entre risitas, entre jiji, jaja, mira que listos somos, mira que tonto este e non sei que. En canto dixen eso, calaron todos, chaval. Mas eu recordo que un colleu e dixe, bueno, eu creo que será hora de ir para casa. Joder, podiche a festa ao pobre rapaz. Bueno, mellor que se jodo. Sí, pero que eso, o sea, son cousas que son moi raras. O que te dicía, o sea, a xente perdeulle o medo, que eu repito, entendo que lle perderas o medo porque, bueno, non é a enfermedade que era antes, pero ainda así non é unha coña. Moito cuidado. Eu penso que podemos deixalo por aquí, que xa levamos unha hora e media de programa. Non sei se tens algunha outra cousa que dicir, algunha anécdota, algunha recomendación. Cuidado, cabeciña e nada máis, a verdade. Esperemos que ningún dos ointes teña que falar contigo. Esperemos que non. Non é que non os queira, senón que non os queira aguantar, así de simple digo. Claro, que o Buxías este ben, que a outro non lle pasaron o porro, que Lucía Fernández reclame de Cangas veña a reclamar o seu premio, e pedímoslo por aquí. Moitas grazas e que todos ustedes ben. Veciñas o invitado. Grazas, bo día.